Ola, eu son Paula e isto é As Cousas de Pau, un vídeo podcast de tecido en galego. Neste vídeo non chego a ensinar a calcetar, aquí veño a esbardallar do que me gusta, veño a presumir do que teño feito, a ensinarvos o que estou facendo e a reflexionar sobre o que podo facer no futuro. Este mes de febreiro, a verdad, foi un pouquiño pobre en canto a produción, pero da igual, isto non o facemos por a cantidad de prendas e cousas que saen das nosas mans, senón por o feito de facelas. Eu creo que o proceso moitas veces é satisfactorio, ainda que a mí o que me dá a espirita de seguir é montar e pechar é o que me encanta a min. Facer, disfruto, pero o que é rematar algo é que o disfruto moitísimo máis. Pero este mes, pois, solo rematei 3 cousiñas, entre elas a que estades vendo, que é o vespertine que sale nunha revista Line. Ten algunhas pequenas modificacións. Recordades, isto fíxeno ca lana de Soft Donegal, Kilcarra Utiz, creo que era a calidade, que comprei en El Inés, nunha tenda en Santiago que venden o peso. Ten uns conos enormes de tipo, colles os gramos que necesites. E con isto fíxeno que a idea de aproveitar un novelo que me quedaba de Cautiva de Wool Dreamers, que é este tono máis escuro. Estas zonas son de na que só hai a Soft Donegal, son de elástico roto, e aquí nas zonas na que están os dous é punto liño a 2 cores, no que traballas 2 voltas cunha cor e 2 voltas coutra. Desculpade, non lle quitei o son ao móvil, desde logo. Vale, sigamos. Punto liño. O punto liño teño feito cunha cor sola e rompíame a cabeza, non sei, non me entraba. Pero con 2 cores noto bastante máis fácil. Resultaba máis fácil recordar onde tiña que deslizar. Non sei. O punto liño queda moi curioso. Non sei se ides ver aí isto de aquí. Como a Cautiva é un puntiño máis fina, notase que fai, notase máis aquí, que fai un pouquiño para dentro, que no patrón tamén tamén se nota, nas fotos que aparecen na revista tamén se nota que as zonas de punto liño son un pouquiño máis estreitas, pero eu creo que ao ser a diferencia de grosor que se nota un pouquiño máis, que fai aí para dentro. O que non vai nada mal porque é na zona de cintura, entón, pois, axusta, aínda que sexa recto. Que quería dicir deste? Que tuven que facer menos repeticións das que pedía. Non se vai ver aquí. Non se ve porque xusto ten o dobladillo. Pero aquí ten 3 líneas, que son estas 3 líneas, e ainda ten unha pouquiña, unha liña a maiores e despois o elástico, que aquí teno metido no pantalón, entón non se ve. Pero que aquí se intúe un pouquiño máis, que se ve aquí a cuarta liña, a cuarta franxa. Que pasa? Que eu non o quería dar largo, e aparte non me iba a dar, é que non me sobrou absolutamente nada da Soft Donegal. Quedoume o da mostra, pero non o quixen desfacer, entón por eso rematei as mangas cun pouquiño de Cautiva, que ainda me sobraron 8 gramos, 7 gramos, unha cousiña así, 2,50 que tiña. Así que se tedes unha boliña por aí suelta, este é perfecto, porque eso, non gastei ni 50 gramos nas franxas de cor. Claro, non lle fixen tanto largo, pero é que tamén nas mangas, ela no debuxo, vaise ver que ten, no debuxo, na fotografía, as mangas teñen 5 franxas, eu fixenlle na máis 4, e o elástico, pois, quedou un poquinho máis corto do... Eu creo que co uso isto vai ceder e vai acabar baixando un pouquiño. Normalmente, o usar sube, pero a min está lá nada má sensación de que vai ceder para baixo, porque non... Bloqueei menos o elástico. O elástico fixeno de... O sea, bloqueei cando cheguei a esta franxa e decidín e medrou un pouquiño ao largo. Entón, o que está sen bloquear é simplemente o elástico. Entón, como eu creo que o lavar e estirar un pouquiño, o elástico vai ceder un pouquiño para baixo, pero vai quedar a altura
perfecta. Estou moi contenta. Esta lana, en contacto ca piel, non. Rústica. Pica. Un pouco. Teño unha camiseta por baixo. E incluso aquí no cuello estáme picando un pouquiño e estou barallando a posibilidade de facer cirugía e cambiar o cuello por cautiva. A cousa que me queda moi pouquiño cautiva, xa vos dixen, 7 gramos. Entón, necesito ideas. Que podo facer? Que lle fago o cuello para que non me pique? Porque usalo con a camiseta de cuello alto tampouco me apetece, porque vese super bonito. É moi bonito. Bueno, non sei, é super quentiño, eso sí, é unha verana potente. Isto podo sair para fora sen poñer chaqueta, que quentiña. Teño ganas de volver a usala, moito. Fíxoseme moi guai de calcetar. E é que, vamos a ensinar, isto son as hebras que cortei despois de bloquear. Isto ven así. A cousa que cando a calcetas ven como super, como con torsión, pero ao lavar, ábrese e é case como se fora unha mecha sen torsionar. É moi bonita. Gústame. Pica, sí, pero é moi cómoda de traballar. Nos elásticos fixos é un pouco dura, porque baixei bastante a agulla, entón, pues, tiña que facer bastante forza. Pero, moi ben. Estou moi contenta con o vespertine. Cousas que non me entusiasmou deste patrón, como se fan as voltas cortas atrás. Non me gustou moito. Porque simplemente daba unha sensación que non se vai ver. Como as faz seguindo o patrón, vas como recto, non colles os aumentos do raglan. Vas como recto, entón daba unha sensación que facía un pouco de joroba, pero bueno, un pouco teño a espalda moi recta, así que non se nota moito. Sí que me fai aquí un pouquiño de bolsa, pero eu creo que por esa forma, non sei. Tense que amoldar tamén un pouquiño o corpo, é o segundo día puxeno onte, cando acabei os elásticos, puxeno onte, e estou no poñendo hoxe. Así que é o segundo día que uso, tampouco ten moito a forma. E, bueno, e cando toque guardalo no armario, pois darei unha lavada última e mirarei como queda o tema dos elásticos, se estira ou non estira. Me dá má sensación eso de que como me estirou o brazo bastante ao bloquear, me vai estirar o elástico. Nada. Con que estire medio centímetro xa é perfecto. Teño aquí. Creo que perfecto. O detalle este de poñerlle o último, porque quedei sen lana, poñer este último creo que lle dá un toque moi chulo. Eso, super recomendable. Creo que non dixen a diseñadora, pero bueno, saiu en pantalla. Lindsay Fowler. E sale na line 14, que non lle vi o número. Vale, e despois é que este mes xa vos digo que foi pouca cousa. Como teño, isto xa o comentei o mes pasado, o tremendo libro de 52 semanas de calcetins, pois montei uns calcetins, que é o número 1, porque sí, para empezar, que son o Intersection, que ten aí, son uns cables moi senxaliños, para non pensar moito. E monteinos con a Regia Merino Jack Sagenmayer, e aquí están o 36. O novelo é de 100 gramos e eu gastaría, espera que teño aquí vamos a pesar, porque non lo pesei. Vou poñer a goma do pelo, porque senón isto vai me facer así. Tenemos 60 gramos,
por cada uno de pelo son uns 2 gramos, vamos a dicir. Sí, 2 gramos. 60 gramos gastei neste. Empézase desde a punteira, fanse os aumentos, fixendo tal cual como manda. Non modifiquei nada. Perdón. Os aumentos tecendo a fibra, a hebra de diante e a hebra de atrás, son os aumentos que fixen. E despois as trenciñas. O talón é a primeira vez que fixen este talón, que tiña moitas ganas de probalo, no que chega un punto que faz aumentos, se ve aquí vas facendo aumentos, e despois simplemente non faz unha volta de talón como tal, senón que vas unindo ao mesmo tempo que disminúes, entón queda un talón. Ai, como se chama este talón? Sei que o falei con alguén nalgún sitio de como se chama este talón, e hasta compartimos, foi nunha TC quedada que facemos en Discord de tecedoras galegas. Creo que a Ólida compartira un par de patróns que tiñan este talón, pero ahora mismo non me acordo como se chama este talón. Tengo que buscalo, non me acordo. E está chulo, a verdad queda bastante cómodo. Xa useinos para andar por casa, por eso está un pouquiño rozado. E que esta lana é super quentiña, este fío é moi quentiño, o merino e a combinación con Jack, super quentiño. Paréceme que para diario vai ser demasiado, pero para andar por casa, un gustazo. E ten 2 gráficos, dependendo da talla. Fixen a talla pequena, circunferencia pequena, porque, claro, se tes máis puntos para cando unes a parte de atrás, cando empezas a facer tamén na parte de atrás, necesitas que cadre ou non. Eses 2 puntos de variación en cada lado é o que fai que as trenzas non casen. E gustoume moito o detalle, non sei se aprecia, perdón, que esta trenza continúa aquí para arriba. O sea, que é moi sutil, porque as trenzas tamén son moi sutiles, entón aquí este que vai por diante, este cruce por diante, continúa para arriba. Este cruce por diante continúa polo elástico para arriba. Super sutil. Cando no patrón diche axusta o elástico para que coincida ca trenza, como que para que coincida ca trenza, e despois xa me dei conta, claro, o cruce que vai por diante é o que ten que ter os puntos dereitos no elástico de arriba. E queda moi chulo. E fixenlle un peche elástico normal. No, fixenlle elástico solo nos reveses, o sea, deille unha lazada extra nos reveses, nos dereitos non, porque tampouco necesito. Gústame así. Quedou moi chulo. Verdad, esta lana ten unhas lixeiras variacións, non é sólida, e ten de vez en cando uns mechóns, non sei se vai poner por aquí, uns mechóns máis oscuros, que vou supoñer que é o Jack, que de repente sale así un mechón máis oscuro nesta fibra. A ver se neste se ven algún máis. O que lle dá un pouquiño máis de grosor nese tramo pero moi consistente o grosor ao largo do fío. Bueno, ahora mesmo non atopo ningún en concreto, pero bueno. 60 gramos gastei nesto. E o que me sobrou montei uns mitóns. Ui, teño ganas de estornudar. Se hai un corte próximamente é porque me están vindo as ganas de estornudar. Disculpade. Vale, creo que aguantamos en cortes hoxe. Fixen uns mitóns. Estes son os pósters mittens de... non o teño apuntado. Bueno, e gastei o resto todo do novelo. Entón, se eso eran 60 gramos, estos serían
pois 38 ou 37, porque me sobrou teño aquí, ainda está encendida. Entón, en vez de supoñer, imos pesar. 38, porque a goma do pelo xa dixemos que son 2 gramos. Cando estaba rematando eses, estaba eu na casa, estaba a miña tía por ali, e dixo, ai que lana tan quentiña, eu teño as mans moi frías, e fixeme un poquinho de chantaje emocional, entón pois fixenlle estes, que espero que os disfrute. Os pósters teñen aquí neste punto, deixas unha liña de vida para recoller puntos e despois facer o peche de manopla. Faz unha manoplita para poder meter os dedos dentro. E o mesmo no pulgar. No pulgar tamén deixas unha marca para... No pulgar... Sí, hai un punto no que tens que recoller puntos e facer capuchita. Pero claro, non me daba para eso. Gústame facer mitóns, pero non me gusta facer mitóns con dedos, porque despois tes a hebra de recoller puntos e a hebra de rematar. Hai tantísimas hebras que rematar aquí que para min é desesperante, non me entusiasma rematar hebras. Normalmente vou acumulando hebras que rematar e poñome un día e rematos todas xuntas, porque ou me poño no mesmo momento que pecho a rematar, ou quedan aí durante meses. Ainda, cando foi? Foi nesta última... Bueno, un día que me puxen a ver podcast e todas as cousas que tiña hebras sen rematar ou sen cortar as hebras, porque eso tamén, porque eu remato pero non corto hasta despois de lavar, e puxeme, e rematei hebras, e cortei hebras, e xa está. Pero é que me dá moitísima pereza. E, por eso, mellor para rematar hebras é facelos sen dedos, pero eu sei que miña tía vai agradecer que ellos fixera con deditos. Fíxeno con agulla de 2,5, ten 2 tallas. O que fixen foi montar os puntos que xa pedía no corpo da man, non, porque o que pide un elástico e despois aumentar puntos para empezar a facer este tramito, que me chocai co reloj, non posso ser, para facer este anaquiño no que non tes aumentos, e despois son cando faz os aumentos para o pulgar. Sí, é así. Entón, o que fixen foi montar xa aquí abaixo os puntos que pedían aquí arriba, para que quedara un poquinho máis aberto. Fixen a talla pequena, porque me daba a sensación, non me iría a mostrar para nada, simplemente iría para diante. Daba má sensación de que se facía grande, unha, non me iba a chegar a lá, e dúas, iba a quedar moi ancho aquí. E ainda que miña tía teña a man un poquinho máis grande que a miña, pois iba a parecer demasiado. Vale, e con isto que teño feito, que só teño 3 cousas feitas, é así a vida que se iba a facer. E os próximos meses xa o comentamos co tema das opos, pois vai ser ou unha loucura máxima en maio ou unha pobreza durante todo o tempo. Non hai término medio. A 1, 2 cousas por mes, ou de repente en maio monto 5. Pero porque é a miña forma de xestionar o estrés. Cada unha temos a nosa forma. Vale, que teño en progreso? Pois, nada, a manta de restos, que a veces... Ui, madre mía, aí está a manta de restos, que vou moi ben segundo os plans. Non a saco porque é enorme, pero aquí tedes o maravilloso esquema que tiña. En febreiro tiña que estar aquí, onde está este 9, que é a semana 9. E que a semana 9 corresponde ao 24 de febreiro ao 2 de marzo. A semana 10
Estamos por aquí, que a semana pasada, e esta semana estamos aquí, que xa teño feita. Así que o que faga o resto da semana, pois vai aumentando, non me sei a palabra, vou adiantando o das próximas. Entón, pois, se cadra en marzo, que teño a finais, no próximo podcast debería estar neste punto, debería ter feito todo isto, pois se cadra, en vez de estar aquí a finais de marzo, estou aquí. Entón, si vou adiantando un pouquinho. E no verán, cando non me apeteza sacar a manta para calcetar, pois xa terei feito parte deso. A cuestión é que algún mes non chegue ao obxectivo, dame igual, pero ir adiantando mellor, ir adiantando todo o que poida adiantar. O sea, que vai chegar un punto que se cadra estou en abril pero xa estou na marca de maio, pois non me parece mal, porque eso quere dicir que o mes de agosto pois non teño por que coller a manta, por exemplo, porque xa vou un mes adiantada. Eu creo que este ano teño a manta acabada, se sigo a este ritmo, se son constante. Estáme axudando moitísimo quedar os venres cas tecedoras galegas, que quedamos en Discord para tecer. Ao final somos 3-4 personas, pero estáme axudando no sentido de que vou e fago a manta ese día. Ao final, se non teño feito nada nesa semana, ese día fago 2-3 cadrados, e xa está, xa teño da semana. E se xa teño feito, fago 2-3 cadrados da semana seguinte, e así vou adiantando, que eu creo que é moi importante, porque no verán non me vai apetecer nada, pero nada coller a manta. Creo que como todo o mundo, o mes de xullo e o mes de agosto, estar unha cousa enorme enriba das miñas pernas, que me dea calor e que teña que andar xirando, porque ao final sí que xiro, son poucos puntos os que vou xirando, pero, ainda así, cada vez vou ter máis anaco de manta unida a eses puntos, ainda que sexan poucos puntos. Estou-me facendo un lío con isto. Bueno, xa sabedes todo da manta de restos. É un stained glass blanket de... Estos non me vai acordar nunca de memoria. Ladybug, non sei que, non? Está por aí. E nada, gústame un montón o tema. Fixen as contas, este é o que uso entre os cadrados, e con 2 novelos dame para toda a manta, porque gasto 2 gramos... Non, 2 gramos non. 2 gramos non. Jope, se fixa conta outro día. 2 cadrados que tiña e canto me quedaba. Quedanme 60 gramos. E leva a metade da manta. É que me dá. O sea, este é o que me queda do primeiro novelo. E o segundo está sen empezar. No, o segundo está empezado. Estou aquí intentando recordar. Espera. Porque houve unha temporada na que collía os 2 novelos e recollía puntos de 4 ao mesmo tempo. Entón, usaba o de dentro de fora dos 2, entón así recollía os puntos de 4 e facía os 4 da semana, cando ainda non tiña da semana, e por iso teño os 2 empezados. Bueno, pois cos 2 empezados quedanme uns 60 gramos e estou na metade da manta. Non gastei ningún na metade da manta, quero dicir, porque son de 50 gramos. Entón, é que, para que teñades en conta, con 100 gramos dunha cor tedes para todo o contraste, cas miñas medidas, que son cadrados de 21 puntos de lado e con agullas de 2,25, que xa vos digo, se fago outra destas non vai ser así. Vai ser, pois, vou usar 2 hebras e vou facer agullas do 3, do 4 ou máis xa sería demasiado, pero 3,5 seguramente, porque sí que queda moi tupidiña, queda moi bonita, o que queirades, pero madre de Dios,
son moitos cadrados, moitísimos cadrados. Vale, e que outra cousa teño en progreso? Pois o tubo de calcetines. É que non teño nada máis, teño os que son de continuidade. Era que o teño así enganchadiño para que o calcetar non se me encaricole. E aquí andamos co meu tubo de calcetín. E cando vos lo ensinei o mes pasado, estaba por aí. Así que xa vedes o que avancei. Nada, é que non. Na manta cumprín obxectivos. Aquí, como non teño obxectivo, é unha cousa que collo moi de vez en cando. Pois... nada. A ver a que... voy a mover o marcador para... aquí. E así, cando vos lo ensine o próximo mes, pois saberemos o que avancei ou non avancei. Este Rosas Craft, Crazy Sock, e é unha chulada, unha chulada. É moi bonito. E a punteira xa lle tiña feita con opal, con a gris de opal. Sí. Así que nada, nesto continuamos. E vou non volver a enganchar para que simplemente fago un rollito e uno aquí. É que senón isto para andar xirando ca lonxitude toda, pois non, é así faise máis fácil. Queda un pouco raro sacar isto, que se vexa o montón este. Pero de aquí saco uns cuantos pares de calcetins. Vai quedar moi chulo. Estou pensando xa en pechar, porque me apetece facer un calcetín helicoidal mesturando esta e unha neutra, unha gris ou unha negra, para romper un pouco as rayas. É que estou en 50 gramos xustos. Pecho xa, fago os calcetins que saian deste 50 gramos que xa teño aquí, e fago o resto ca técnica helicoidal e non sei que cores teño agora. Sí. Non sei. Este é o podcast dos silencios, porque de verdade estou tan ca cabeza noutros sitios que creativamente non sei por onde tirar. Dádeme ideas. Eu creo que podería quedar moi chulo, o sea, vedes as rayas, que en vez de ser todas deste fío, que sexa unha volta con unha volta en gris oscuro ou gris claro, ou un beige non lle iba a quedar moito. Se cadra un azul pode quedar ben, pero ten que ir moi ben con este til, con este... Eu creo que pode quedar ben, pero é que teño a cabeza a tantas cousas agora mesmo que non son capaz de visualizar. Dádeme a vosa opinión. Este é o podcast dos silencios e das dudas e da todo isto. Disculpad. Vale, que máis? Pois nada máis, non teño nada máis en progreso. Que vos podo contar do futuro? Que o futuro nunca existió. Cantaba daqui da ría. Bueno, no futuro, pois, continuar ca manta, evidentemente, porque estamos aí a tope. Estos dos calcetines que se me acaba de ocurrir, porque estou en 50 gramos xustos, entón, pois, ou sigo ou paro. Non sei que fazer. E, por suposto, teño o libro de 52 semanas de calcetines e farei outro. É que é un pouco reto personal aproveitar todos os patróns que teño en revistas e libros e empezar a facer cousas. Por exemplo, teño o de 52 semanas de chales e non fixen ningún. Pero non me vexo eu agora mesmo ca cabeza para facer chales. Calcetín sí, pero chales... É que o calcetín podo levalo a calcar sitio.
Se vou á biblioteca, pois levo á biblioteca. O chan é máis traballoso de andar levando dun lado para outro. Por eso, se fixestes algún, é o volumen 1. Se fixestes algún que me recomendades que non me rompa moito a cabeza, recomendádemo, por favor. E se non, pois, pondrei un día e mirareinos con calma. Que máis? Nada máis. Bueno, teño aquí esta crema que descubrín e tremenda maravilla. É unha crema de mans, de Suavina. É, en serio, unha maravilla. Para calcetar, non é a cousa máis cómoda porque é dos de rosca e tens que acordarte de poñelo. Pero, de verdad, absórbese super rápido, queda as mans super... Ai, que boleta má. Ahora mesmo hai crema, pero fago un pouco máis e xa está. Porque, sabedes, estas cremas é super untuosa. Deixa as mans super suaviñas. Co frío as mans sufren, nos estamos en contacto con la e a la a veces reseca a pel. Esta la reseca un pouco a pel, é un pouco áspera nese sentido, e usei seguido esta crema para calcetar isto. Unha maravilla, hiper mega recomendada, de verdad, de verdad, de verdad, de verdad. Gústame un montón. Parte española, Laboratorios Calduch de Castellón. Unha maravilla. Despois desta recomendación que non tiña pensado facer, pero como vin aquí a crema, pois veña, dóbola. Despídome hasta o próximo episodio. Desculpade este tremendo podcast cheo de silencios, pero eso, cando temos a cabeza a 40 cousas ao mesmo tempo, pois a veces é complicado fiar os pensamentos e soltalos pola boca. Pois por a miña parte nada máis, un saúdo, que teñades un bo mes de marzo e ata a próxima.